As imaxes son especialmente cruentas. Foron tomadas polos propios axentes do Servizo de Protección da Natureza, o Seprona. En elas obsérvase o can, dunha raza potencialmente perigosa atada a un árbore cunha cadea sen colar, convulsionando e sen poder manterse en pé. Ao seu carón, os axentes atoparon unha tixola empregada como comedeiro, que contiña unha sustancia granulada de cor verde azulada, posiblemente veleno de ratos. Ante esta situación e vendo o estado no que se atopaba o animal, os axentes instaron á propietaria a leválo a un centro veterinario, pero esta negouse en reiteradas ocasións, polo que foron eles mesmos os encargados de trasladar igualmente o can para o seu tratamento. Pese aos esforzos do veterinario, esa noite o animal faleceu. No informe sobre as causas da morte sinalaba que posiblemente se deberan a unha ingestión de gran cantidade de tóxico. As analíticas posteriores realizadas tanto a sustancia atopada no estómago do can como tamén a do comedeiro coincidían. Por esta razón, a Garda Civil procedeu a abrir unha investigación á dona do animal, que está acusada dun presunto delito de maltrato de animais domésticos, con resultado de morte.